O pasado 6 de xaneiro, en Vilagarcía, un vehículo saíase da estrada na rotonda que une a avenida de Cambados coa rúa Pablo Picasso. Un accidente que non é un caso illado. Os veciños denuncian o exceso de velocidade ao que circulan os vehículos e o risco que iso supón pros peóns. Pois nesa zona fatal, pero non é só nesa zona, En todas as zonas de aquí de Vilagarcía non respetan as señales, non hai pasos de peóns a min casi atropellan ali xusto no Eroski, porque hai un paso de cebra de peóns e non, se non é por un tipo que me para, casi atropélame. O tema da rotonda xa é distinto porque, como podedes comprobar, ten unha lixeira inclinación, un pouco que te pase de velocidade, ten habido vuelcos de camións, exceso de velocidade, perder tracción, etc. etc. As infraccións son máis frecuentes nas fins de semana. Non creo que o exceso de velocidade sea solo por exceso de velocidade, senón que pode haber outras causas como alcohol, dado que os recentes acontecementos que pasaron apuntan a eso, penso eu. Algúns veciños tamén quixeron denunciar o exceso de velocidade na rúa Camilo José Cela, no barrio das Pistas. A hora do colegio, por exemplo, veñen os coches que veñen para o colegio, para lá para o Vinal, non hai un que sepa respetar a señal que pon ali. O problema máis gordo é a velocidade que pasan por esta calle, por Camilo José Cela, que vienen lanzados motos, coches e lo que sea, e a policía aquí nunca aparece. A veciñanza pide medidas para evitar máis accidentes, tanto a policía como a propia cidadanía. Pois, como se chaman, badenes destes para que vayan frenando ou máis radares, máis medidas preventivas desas. Solución quizá teña, pero bueno, vai a depender moito da responsabilidade dos condutores, saber o que hai e circular con moderación, obviamente. Primeiro, eu penso que está en nós, en concienciarnos de que temos que ser prudentes, que hai non só somos nós na carretera, que hai máis usuarios e a policía local que este un poquinho máis ao loro e pouco se pode facer, penso eu.